Pilates desta semana. Estamos a viernes, día 24, e recordarvos que para a semana que ven Pilates a pola mañá, salvo cuestións imprevistas de última hora que hubiera que cambiar, pero en principio non. Pilates para a semana que ven de lunes a viernes de 11 a 12 da mañá, e pasa para tarde aeróbic con Alberto de 5 a 6 no horario de ahora, ¿vale? Pues nada máis, vamos a empezar a clase de Pilates como siempre meténdonos alineados pés, rodillas, barrigiña, hombros, brazos e cuello estirado por atrás e miramos de frente, vale? E facíamos o bloque onde practicábamos a respiración e a musculatura que debemos de activar en cada ejercicio de Pilates. Recordando tamén que este bloque é o que todo mundo pode facer, é como se fora un calentamiento muscular aí da zona, dos músculos da respiración e da barrigiña, vale? E depois combinámoslo un pouco con ejercicios que toquen. E hoxe, algún ejercicio con balón, que damos en eso, vale? Pois veña, vamos a corregir postura, vamos a coller aire, como sempre, polo nariz, abrindo ben esas costillas, hinchando ben o peito, e vamos a soltar aire despasiño pola boca. Soltámoslo despasiño, canalizando aire despasiño, non soltalo de repente. Collemos aire polo nariz, hinchando ben o peito, abrindo ben esas costillas, e soltamos aire despasiño pola boca, hasta vaciar completamente todo o aire que temos nos pulmóns. Volvemos a coller aire polo nariz, abrimos ben esas costillas, hinchamos ben o peito e soltamos despasiño o aire pola boca. Volvemos a coller aire polo nariz, abrimos ben esas costillas, repítevos e indícovos como a todas as clases anteriores, recordo non ben a palabra correcta, soltamos o aire despasiño, facémoslo 2 veces máis, que este bloque podemos facer sentados. E soltamos despasiño o aire pola boca. Collemos aire e repetímolo unha vez máis, porque a partir da hora seguimos collendo aire polo nariz e soltando despasiño pola boca, pero vamos a activar unha serie de musculatura da nosa barriga, vale? Do noso tronco. Veña, vamos coller aire, corrigindo posturas, e antes de soltar aire metemos a barriga fuerte para dentro, mantémola apretada, soltamos o aire despasiño pola boca, ca barrigiña ben apretada, co ombligo hacia dentro, hacia a nosa espalda. Relajamos a musculatura da barriga, estiramos o cuello, miramos de frente para coller aire, abrir ben esas costillas, hinchar o peito. E ao soltar metemos forte a barrigiña para dentro, mantémola contraída, a barriga ben apretada, e soltamos o aire despasiño para relajar completamente a musculatura da barriga e de novo coller aire. E soltamos despasiño, deixemos o aire pola boca, mantendo a barrigiña ben apretada, vale? Corrigindo postura de pés, brazos, hombros e cuello. Repetímolo 2 veces máis, collemos aire, metemos a barriga fuerte para dentro, soltamos o aire despasiño pola boca. Relajamos de novo, collemos aire, e ao soltar, última, ca barrigiña ben apretada, soltamos o aire despasiño hasta vaciar completamente todo aí, vale? Olvidámonos de meter o ombligo para dentro, de momento vamos a activar outro músculo da nosa barriga, vale? E despois, como sempre, combinamos os tres para quedarnos con eso e continuar respirando, contraendo esa musculatura final, todo ao mesmo tempo, e combinada, digo, co resto dos exercicios que nos vai tocar, vale? Que tiñamos que facer no día de hoxe, na clase de hoxe. Pois se antes empujaba o noso ombligo para dentro simulando, vale?
espalda. Ahora, simulamos que estamos no baño facendo unha lixeira forza, vale? Pois esa musculatura que temos que activar, pero cando soltemos o aire, vale? Cando collemos o aire, relajamos. Veña, vamos a poñer en práctica. Collemos aire por nariz, que a musculatura relajada, peito aberto, ombros hacia atrás, cuello estirado, pés alineados. Empujamos como se estuváramos no baño facendo unha lixeira forza, mantemos un pelín apretado esa musculatura e soltamos o aire despacillo pola boca. Relajamos para coller aire, abrir ben esas costillas, tirar o cuello, alinear ben os pés e separarlos a anchura dos ombros. Empujamos como se estuvéramos no baño facendo unha lixeira forza, mantemos e soltamos o aire despacillo, mantendo un pouquinho a boca algo cerrada para non soltar o aire de repente, que nos leve algo de tempo soltar o aire, vale? Relajamos para coller aire de novo polo nariz, abrir ben esas costillas, hinchamos o peito como sempre. Veña, empujamos como se estuvéramos no baño facendo unha lixeira forza, mantemos tensos, soltamos o aire sin relajar a musculatura hasta que acabemos de soltar todo o aire. Relajamos e repetímola 2 veces máis. Collemos aire e empujamos e soltamos. Despacillo o aire pola boca, que nos leve tempo a soltar aire. Relajamos e repetimos unha vez máis. Collemos aire, empujamos e soltamos, vale? E quedamos outro grupo muscular para apretar, para activar cada vez que soltemos o aire, vale? Que se antes simulábamos que empujábamos facendo unha lixeira forza, agora imaginamos que estamos no baño durante no transcurso na mitad e queremos cortar. Contraemos, cortamos e esa musculatura é que activamos, vale? Axudándonos un pouco tamén de glúteos e de suelo pélvico. Corregemos postura para coller aire por nariz, abrir ben esas costillas. Cortamos a fanadeira o baño, apretamos algo o glúteo, cerramos aí abaixo esa musculatura, mantemos apretada e soltamos o aire despacillo pola boca. Relajamos para de novo coller aire, abrir ben esas costillas, estirar ben o cuello, contraemos, apretamos glúteos e soltamos o aire ca musculatura contraída despacillo. Relajamos, de novo collemos aire, abrimos ben esas costillas, corregimos postura de pés, rodillas, espalda, hombros, brazos e cuello. Cortamos a fanadeira do baño, apretamos fuerte aí abaixo, soltamos o aire despacillo. Vale? E facémolo 2 veces máis. Collemos aire, apretamos todo fuerte, contraemos e soltamos o aire despacillo, despacillo, despacillo. Relajamos e repetimos a última. Collemos aire, cortamos a fanadeira do baño, apretamos algo o glúteo, mantemos tensa, apretada esa musculatura e soltamos. Vale, e agora, antes fixámoslo parte a parte, primeiro barrigiña para dentro, despois empujamos como se estivéramos no baño facendo unha lixeira forza, por último cortámonos a fanadeira do baño contra o suelo pélvico. Pois agora, cada vez que soltemos aire, aglutinamos, facemos as 3 ao mesmo tempo, vale? As 3 contraccións ao mesmo tempo e soltamos o aire despacito. Corregimos postura, collemos aire polo nariz, abrimos ben esas costillas, echamos ben o peito. E antes de soltar, xa temos a barriga para dentro, empujamos, contraemos o suelo pélvico, glúteos, apretamos, activamos todo o corsé imaginario que recubre, un cinturón imaginario que recubre. Soltamos o aire despacito, con todo ben contraído, repito, que recubre todo o noso franja abdominal. Relajamos para de novo coller aire. Apretamos todo fuerte e soltamos ben contraído todo o aire moi despacito, hasta vaciar completamente todo o aire. Relajamos, collemos aire, apretamos todo fuerte e soltamos o aire despacito sin deixar de corregir a nosa postura de pés alineados, barrigiña, espalda, brazos, ombros e cuello. Relajamos todo de novo para coller aire.
apretamos todo e soltamos con todo ben contraído o aire despacito. Vale, e dixamos que repetíamos 2 veces máis. Relajamos todo para de novo coller aire, abrir ben esas costillas, hinchar ben o peito aí arriba. Contraemos todo, apretamos e soltamos despacillo o aire pola boca, moi despacillo, hasta vaciar completamente todo o aire. Relajamos e facemos a última. Apretamos todo e soltamos. E con isto quedámonos esta maneira de soltar aire, de coller e de activar toda a musculatura, porque además de soltar o aire vamos facer a parte do exercicio máis intensa que toque e temos que ser capaces de combinarlo que facelo coincidir a respiración con movimiento, sin adelantarse un e retrasarse outro, vale? E chegar ao final do exercicio, xusto cando acabemos de soltar aire. Pois nada máis, vamos a empezar a coller aire polo nariz a medida que subimos brazos, facemos un movimento de ombros e brazos, arriba, apretamos todo fuerte, giramos brazos, abrimos peito, alargamos ben o cuello que a nosa propia forza, como se tiráramos permanentemente del, da sensación de que temos algo conectado do teito a nosa base, o cráneo, e nos tira, vale? Collemos aire, esa sensación que temos que ter en todo momento, Apretamos todo fuerte, estiramos ben o cuello, con todo ben contraído, soltamos aire, que chegamos cas mans ao muslo e soltamos aire. Collemos aire polo nariz, subimos brazos, a medida que subimos, collemos aire. Apretamos todo fuerte, giramos palmas, abrimos peito con todo ben contraído, estiramos ben o cuello, que a nosa propia forza, cuidado de non desfacer a postura dos pés, vale? E vamos 2 máis, collemos aire, apretamos fuerte, soltamos. Vamos á última, collemos aire, subimos, apretamos e soltamos, porque agora vamos a facer unha postura de equilibrio, pero da seguinte maneira: collemos aire, subimos brazos, e a medida, apretamos todo primeiro, e a medida que baixamos brazos, subimos rodilla, perna hacia fora, punteira, ao suelo, peito aberto, cuello estirado, mantemos todo ben apretado, co cuello ben estirado. E agora collemos aire baixando perna e subindo brazos. Apretamos toda a musculatura e empezamos a subir perna a medida que baixamos brazos, ombros atrás con todo ben contraída, cuello largo, perna paralelo ao suelo e perpendicular o dediño dos pés apuntando ao suelo, vale? Collemos aire, subimos brazos, apretamos todo fuerte, subimos rodilla, perna hacia fora, punteira hacia abaixo, brazos a altura, a anchura dos meus ombros, dos vosos ombros e cuello, ben estirado, miramos de frente, aguantamos, vale? Collemos aire, subimos, apretamos e a medida que baixamos brazos, subimos rodilla, abrimos perna, punteira hacia abaixo, peito aberto con todo ben contraído da barriga, cuello estirado e aguantamos a postura, vale? Collemos aire, subimos brazos, apretamos todo fuerte e, vale? A medida que baixamos brazos, ali, horizontales ao suelo, a altura dos meus ombros, sin juntar, nin abrir, aguantamos. E repetimos 2 veces máis. Collemos aire, subimos brazos, apretamos todo fuerte, soltamos, aguantamos, mantémonos. Última, collemos, apretamos e soltamos. Mantémonos con todo ben contraído, collo ben estirado, vale? Pois collemos aire, baixamos pernas, subimos brazos e ao soltar, palmas de frente, brazos, rodillas dobladas, barriguinha apretada, peito aberto, cuello estirado, facemos un movimento de rotación mantendo a pelvis de frente, rodillas de frente e pés apuntando tamén hacia adiante. Só rotamos un poquinho tronco, brazos, cuello, mantendo a pelvis de frente, vale? Apretamos, soltamos, pesan nosos brazos, aguantamos un poquinho, se non descansamos, vale? Vamos hacia outro lado, a medida que retrasamos un brazo, adelantamos o outro, giramos tronco, a medida que vamos co cuello, acompañando ese movimiento, apretamos toda a musculatura, soltando aire, movimiento lento, mantémonos de frente, vale? Collemos aire, vamos hacia o outro lado, apretamos todo, rodillas de frente, cada pelvis que non veña conosco, e veña, vamos hacia un ladinho, apretamos todo, soltamos, e vamos a repetirlo 2 veces máis.
última. Apretamos en bloque. Descansamos brazos e estiramos pernas. Corregimos postura. Collemos aire e ao soltar, sentadilla. Ben, atrás, espalda recta, muros apretados, rodillas un pouco retrasada, peito aberto, cuello estirado. Collemos aire, metemos a barriguinha, espalda recta, pelvis no seu sitio, pernas estiradas, brazo a altura do muslo, ombros atrás e cuello ben estirado, miramos totalmente de frente, ben rectos. E ao soltar, apretamos toda a musculatura, muslos apretados, glúteos apretados, doblamos a cadera, vamos ca pelvis ben atrás, espalda ben recta, cuello largo, brazo a altura dos ombros, aí quedamos, vale? Collemos aire, facémoslo despacio, poucas, e ben, e vamos, aí aguantamos. Collemos aire, estirámonos ben, metémonos ben, dereitos ben alineados, como si tuéramos atrás de nós unha parede onde os tacóns, ou parte do sacro, glúteos, ombros e cuello estean alineados e ben apoyados. De abaixo a arriba. Vamos a soltar, apretamos, todo ben contraído, collemos, xa temos que baixar as pernas apretadas a movimiento, abaixo, vale? Así traballamos as pernas ao baixar e ao subir. 2 veces máis. Una, collemos, vamos á última. Vale, corregimos postura, seguimos con perna e glúteo, alineamos, paso atrás, barriguinha, espalda, hombros, cuello, pés alineados separados apuntando a mesma dirección, brazos adiante, collo aire e ao soltar baixo, rodilla recta hacia baixo, con a barriguinha ben apretada, brazos arriba, collo e solto. Collo aire, apreto todo, solto, collo, solto, collo aire e 2 máis. Una, última. Vale, e bon, ca outra perna, tamén, vale, cambio, para que vexades. Pés alineados, paso atrás, espalda, barriguinha, peito aberto, cuello estirado, brazos, veña, collo aire ao soltar, rodillas e abaixo, espaldinha recta, non adiante ni vertical a espalda, vale, abajo, arriba, veña, solto, abajo, brazos arriba, collo, e ao soltar, collo aire, e ao soltar, collo, e ao soltar, veña, 2 máis, una, última, collo, e descanso. Vale? Vou a mover un poquinho a columna vertebral e cámbiame a cuadrúpedo. Corrijo postura, como sempre, doblo un poquinho rodillas, barriguinha para dentro, espaldinha recta, vamos atrás, brazos sueltos, cuello estirado, miramos de frente, metemos unha postura correcta, vale? E desde aí collo aire, apreto a barriguinha, baixo o cuello, adelanto ombros e vou movendo esa columna despacillo hacia abaixo. E desde aí collo aire, apreto a barriguinha, descanso as vértebras, unha encima de outra, apoioas, alineo ben a espalda, levo os ombros ao meu sitio, o cuello ben estirado. E desde aí collo aire, apreto a barriguinha, fago sentado tamén, se estou, este exercicio. Meto o chepa e quito o chepa, o brasillo suelto, miro o ombligo e vou hacia abaixo. E desde aí collo aire, ca barriga ben apretada, vou colocando vértebra no meu sitio, unha a unha, levo ombros atrás, cuello largo, manteño rodillas un poquinho dobladas e miro de frente, collo aire ao soltar baixo o cuello, delanto ombros,
levo a miña barbilla ao esternón, miro o ombligo e vou hacia abaixo. E desde aí collo, apreto a barriga e subo, quito a tensión de espalda, de hombros, cuello. Movo ben esa articulación da miña espalda e músculos que recubren, que rodean, que aguantan esa columna recta. Movo, quito a tensión, repito. E desde aí collo e tomo consciencia de como a miña espalda se move, como se flexiona, como se move a poñer dereita, que non é rígida, vale? E deña, collo o aire, baixo o cuello, hombros e abaixo. Collo o aire, apreto a barriga e subo. Vale, e fago 2 veces máis. Collo o aire, apreto a barriga, baixo o cuello, hombros, Vou abaixo. E desde aí collo o aire, apreto a barriga, vértebra a vértebra, vou aplanando como se fora unha corredera que se serra e que se abre de parte a parte. Cada parte da corredera é unha vértebra, vale? Pois teño que soltar aire ao baixar o cuello e vexo como flexiono esa espalda, vale? E agora como a meto recta, pero non de repente, parte a parte. Cande ven, por favor. Cande. Arriba, vale? Chego aí, estiro pernas e métome a cuadrupedia, vale? Miro para lá, métome a cuadrupedia, meto as mans debaixo dos meus ombros, vale? Mans debaixo dos ombros, brazos separados, rodillas separadas, barriguinha apretada, espaldiña recta, cuello ben estirado, vale? E desde esa postura vou coller aire polo nariz, apreto fuerte a barriga, elevo o brazo dereito adiante e perna esquerda fuerte atrás. E manteño a espalda recta, aguanto. Pero o brazo, se podo subilo, aí mellor. Collo aire e baixo perna e brazo despasiño, descanso. E ao soltar, polo outro lado. Aí, apreto e non caio. Aguanto. Collo aire baixo perna e brazo. Apreto fuerte a barriga simplemente e ao soltar ou a outra, apreto, non subo a perna por enriba da miña cadera, separo un poquinho as rodilliñas, moi ben, descanso e vou polo outro lado, veña, aí, moi ben, apreto o glúteo, perna toda apretada e estirada, espalda traballa a parte contraria da perna que levanto, ombro dese mismo lado e manteño o cuello estirado, barriguinha ben apretada tamén, ombros conectados e traballo todo o corpo inteiro, vale? E ao soltar, toda a cadera cruzada de brazo, espalda, perna contraria, alineo, vale? Veña, non marcho ca pelvis hacia os lados, non me inclino, vamos, manteño estable, moi ben, aguanto, veña, collo, e pode repetilo 2 veces máis, veña, unha, aguanto, vamos á última, vale, e desde aí, collo aire, e ao soltar, meto cheta. Aí. Sigo ca miña espaldiña, volvo a coller aire, e ao soltar, meto a pelvis hacia atrás, arqueo de abaixo arriba, abro o peito e miro hacia arriba, vale? Fui as rodillas para atrás, e desde aí volvo a coller aire, e ao soltar primeiro cuello, ombros, pelvis hacia dentro, e meto cheta. Veña, non xunto tacóns, manteño os pés alineados, a altura das miñas rodillas, a altura dos meus brazos, a mesma separación, volvo a coller aire, e volvo a pelvis, arqueo, abro, e arriba. Collo, e ao soltar, veña, vamos primeiro cuello, ombros, veña, errores, e que hacia adiante, hacia atrás, que as rodillas se acerquen moito as palmas, que os brazos se abran moito, vale, mantemos a nosa postura. E desde aí collo, e veña, vou movendo esa espalda, collo aire e vou hacia atrás, primeiro a pelvis, arqueo a espalda, e aí. Fago 2 veces máis, veña, vamos, meto, e quito
Vale, corrijo, séntome ben atrás, adelanto ben esos brazos, abro o peito, estiro ben o cuello, estiro ben esa espalda. Veña, que hoxe é viernes, vamos a leválo o mellor que podamos, que xa temos cansancio toda a semana, os músculos están fatigados, e fai falta descanso tamén, Séntome ben, adelanto ben os dediños, abro o peito, estiro ben o cuello, aguantei un poquinho, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. Vale, por favor, xa vou corrigindo. Sigo en cuadrupedia, vale? E desde aí collo aire con a postura de medio lado, en T, alineando o pé, mano, rodilla, perna do mismo lado, por un lado da colchoneta, brazo hacia arriba, collo aire, simplemente despejo a perna, apreto esa perna, collo aire, simplemente, ao soltar, doblo rodilla atrás, deixo o brazo, solo me centro no movimento de perna, collo aire, estiro perna, e ao soltar, 2, collo aire, apreto, peito aberto, cuello que non se me caia, 3, collo aire, apreto, 4, 2 más, apreto, 5, última, y 6, descanso perna al medio. Porque desde aí vou hacia o lado contrario, collo aire e ao soltar, aí, vale? Poño a miña perna esquerda, no meu caso, rodilla dereita, perna dereita, por un lado da colchoneta, ben alineados á mesma altura, desde aí collo aire e ao soltar, aí. Despejo un poquinho a perna, centro o movimento na perna, collo aire, peito aberto, barriña apretada, doblo rodilla atrás, 1, collo aire, estiro a perna, non apoio, salvo se teño molestias, se me dá algún tirón no glúteo, 2, collo, apreto, 3, collo aire, apreto, 4, 2 más, apreto, 5, última, apreto, y 6, abajo. E desde aí, collo aire e ao soltar vamos a facer un algo fuerte, veña, arriba, como dixamos que era viernes, pois vamos a acabar ben a semana, tanto para descansar como para traballar, veña, de puntillas, pernas estiradas, pelvis ben alta, peito aberto, cuello estirado, vamos a facer moita forza nos ombros, e nas muñecas, collemos aire, rodilla, metemos chepo, miramos as rodillas, aguantamos o peso aí, sobre os nosos brazos, porque ao soltar aire vamos meter a espalda reta, a barriguinha apretada e dar un tirón de glúteo, a perna ben arriba, ben atrás, vale? E ao soltar, aí, 1, collemos, 2, collemos aire, 3, 2 más, 4, última, y 5. Corregimos. Vamos por outro lado, a outra perna. Collo aire, miro, vamos, 1, e ao soltar, 2, 3, 2 más, 4, última, y 5. Baixo unha rodilla e baixo. E desde aí métome de rodillas. Collo un balón, vale? Deixo máis atrás, adelante
a barriga, collo aire, e ao soltar, miro ese balón. Una, peito aberto, collo aire, preto, vou hacia outro lado, manteño o brazo de outro contrario adiante, dos, collo aire, toco o balón, brazos de frente, peito aberto, vou hacia atrás e ao soltar, sin meter chepa, sin doblar cadera, collo aire, preto, con o seu dedillo, collo aire, e ao soltar con todo ben contraído, fago dúas máis, una por un lado, última polo outro, vale? Collo aire, tronco adiante, descanso. Métome boca arriba. Balón cojín, o que teña, desea que non estea inflado, Veña, doblo rodillas, meto debaixo da parte baixa da espalda, entre a pelvis, entre o sacro e a miña parte baixa da espalda, doblo rodillas. Agora non teño a espalda apoiada, cuidado, hai unha inestabilidade que me obliga a facer un pouco máis de forza para ter o control da miña espalda, da miña barreja, nesa miña zona, Se teño molestias, non o fago. Brazos, rodillas, barriguilla para dentro, peito aberto, cuello estirado. Vamos a mover o que é solo a pelvis, vale? Collemos aire, arqueamos a espalda, pelvis hacia adiante. E ao soltar, pelvis hacia arriba. Collemos aire, pelvis hacia adiante. Estes osiños que salen, hacia adiante. Estes osiños, a cresta esta, hacia atrás. Veña, envolvemos, basculamos a pelvis, movémola, facemos ese movimiento que nos provoca arquear a espalda, pero temos a espalda apoyada. E ao soltar, veña, collemos aire, e ao soltar, aí, collemos. Co balón é máis fácil meter porque temos unha pequena altura e a pelvis ir hacia adiante, pois arqueamos un pouquinho a espalda, pero a súa vez tamén metemos apoyada no balón, vale? Non metemos en aire. E veña, vamos, vemos como se move a nosa pelvis. Veña, e facemos dúas máis. Centramos aí o movimiento. Una. Vamos á última. Aí. Veña, metemos a espalda, a pelvis neutra, a espalda o máis reta posible, como se estuéramos apoyados, vale? Suspendemos rodillas, cuidado non caer cos lados, apoyamos ben os ombros, brazos, cuello firme, rodillas en ángulo recto, collo aire baixo, doblando de rodilla, aguanto, aguanto, apreto musculatura fuerte, arriba, una, collo aire baixo, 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 non deixo marchar a pelvis para diante, Teño que facer máis forza na barriga para aguantar a espalda estable, apoyada. Ahora non a teño apoyada na miña colchoneta, Ahora teño que aguantar eu con a miña propia forza da barriga estable, e corregir a postura da pelvis. Collo aire, apreto, arriba. Eso provócame que a miña forza da barriga, da musculatura abdominal, teña que traballar máis, E vamos. Se teño molestias, paro de todas formas, Unha por un lado, preto, última, apreto, arriba. Corrijo postura, e desde aí collo aire, e ao soltar as dúas pernas arriba, punteiras en mí, peito aberto, cuello estirado. Estiro en peines, doblo rodillas, collendo aire, apreto fuerte, arriba, punteiras en mí. 2, collo aire, preto fuerte, e ao soltar, 3, e vamos, 4, 2 más, última, vale, baixo unha perna,
E antes de baixar a outra, levanto o sacro, a pelvis, quito o balón e baixo, vale? Ahora sí que apoio ben a espalda, doblo rodillas, elevo o meu balón entre as miñas rodillas. Teño que facer un movimento hacia adentro e traballo os aductores, vale? Aguanto a maior do exercicio que viñamos facendo habitualmente e un máis. Activamos unha musculatura máis, que é a parte de dentro da perna, vale? Ahora sí que metemos a espalda recta. Levamos os ombros ben atrás, entrelazamos os dedos, vale? Levamos o cuello e desde aí collo o aire, apreto todo, rodillas tamén apreto o balón e subo, mantéñome cos codos ben abertos, aguanto e viro. Collo o aire, relajo, me vou atrás e ao soltar, acórdome que teño o balón no medio das pernas, teño que apretar un pouquinho arriba, teño que prestar atención, é algo máis que do habitual, vale? Collo o aire, apreto, todo ben contraído, suelo pélvico, curdársemos todo, miro co rodillas, cos codos ben abertos, manteño o cuello suspendido, collo o aire, apreto, subo, collo o aire, contraio todo fuerte, codos ben abertos, subo, repito 2 veces máis, vale? Baixo, apreto, una, vamos á última, mantéñome suspendido, codos abertos, cuello mirando aí, a ver o meu cuello relajado, porque desde aí vamos coller aire e ao soltar vamos a un ladinho, levantando un ombro, un codo, vai en dirección rodilla contraria, pero non vai moi lexos, aguanta a parte baixa da espalda ben apoiada. Collo o aire, miro, collo suspendido, codos ben abertos, miro as rodillas, miro ese balón e ao soltar, vou ao outro lado un pouquinho, non moi lexos, manteño, repito, a parte baixa da espalda ben apoiada, solo levanto o codo, o ombro contrario na dirección en que vou e a escápula ainda non de todo. Flexiono algo o cuello hacia diante, pero manteño relajado nas miñas mans. O cuello non fai forza, centra a forza nunha zona da barriga lateral agora mismo, vale? Acórdome de activar toda a musculatura como vimos no principio da clase, Veña a barriguinha, empujo, suelo pélvico, glúteos, todo, manteño apretado e repito 2 veces máis. Acórdome, teño os pés alineados, Ahora a rodilla non teño problema de xuntar nem de separalas, porque senón caería mo balón, e xuntarlas non podo porque teño ese obstáculo que me impide xuntar as pernas, vale? Vale, vamos atrás, palmas ao suelo, corrijo postura, collo aire, brazos atrás, e ao soltar subo brazos, queiro palmas abro o peito, arriba quedo mirando esa rodilla, quedo mirando ese balón, as mans estiradas, peito aberto, brazos paralelos ao suelo, non se chegan a apoiar, collo aire, cuello atrás, brazos atrás, e ao soltar subo brazos, cuello, giro palmas, abro peito, brazos algo abertos, palmas que miran ao suelo, cerca do suelo, casi apoiándose, pero sin chegar a apoiarse. Mantéñome, apreto e aguanto. Collo aire, baixo, e ao soltar subo, giro, mantéñome e aguanto. Teño a espalda baixa ben apoiada, Apreto e vamos. E repito 2 veces máis. Una. Vamos a última. Apreto todo. E vamos. Descanso brazos, levo o cuello atrás. E desde aí collo aire. E ao soltar subo pelvis, arriba, contraio toda a musculatura da barriga, apreto glúteos, a miña espaldinha, aguanto. Collo aire, baixo vértebra, vértebra, adelantando os ombros, apoiando a parte central da miña espalda e apoio totalmente a espalda por completo, vale? E ao soltar apreto todo fuerte, glúteo, suelo pélvico, empezo a subir pelvis, cadera arriba, doblando cadera, arriba, peito, aguanto, mantéñome. Collo aire, baixo, vértebra, vértebra, adelantando os ombros, apoio a espalda completamente.
E ao soltar, contraio primeiro toda a musculatura. Barriga para dentro, empujo. Contraio o suelo pélvico, agora glúteos. E aguanto ben arriba e manteño un pouquiño, apretando tamén un pouquiño as rodillas para que non me caia o balón. Veña, baixo despacito, vértebra a vértebra. E ao soltar, arriba, adelanto, vértebra, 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 apoio completamente, apreto e subo e fago 2 veces máis. Manteño arriba con todo ben apretado, apoio e solto arriba. Una, bon a última e vamos arriba. Descanso. Meto ben ese balón sin os pés porque vou suspender rodillas, peito aberto, brazos, cuello. Levo brazos atrás, estiro as pernas collendo aire, levanto o cuello, miro o balón e ao soltar dobro rodillas, como antes, giro palmas, abro o peito máis que chego ao suelo, cuello suspendido, miro o balón. Se me molesta o cuello, cuello apoyado, pero se non, aguanto, vale? Estiro pernas, que non me cae o balón, brazos atrás, collendo aire, espalda ben apoyada, e ao soltar subo, giro palmas, abro o peito, ombros ben atrás, palmas que miren ao suelo, brazos estirados, cuello levantado, mira as rodillas, e pernas en ángulo recto, e manteño 2, e bon, 3, e bon, 4, 2 máis, última, descanso, baixo as pernas, vale, traio o balón, estiro unha perna, estiro a outra, collo aire brazos atrás, collendo o balón, e ao soltar subo brazos, subo o cuello, apreto a barriguinha, dou un tironcillo, arriba, peito, barriguinha, tronco e cuello. Collo aire, meto vértebra, vértebra, apoio, meto ombros adiante, meto chepa, brazos atrás. E ao soltar aire, apreto a barriguinha e vamos. E ao chocar adiante, peito aberto, tronco adiante, pés alineados, cuello ben estirado. Collo aire bon atrás. E ao soltar apreto, arriba. Veña, teño a espalda ben apoyada, barriguinha, barriguinha, cuello, brazos adiante, vale? Collo aire. E ao soltar, apreto ben a barriga, apoio ben a espalda. E veña, arriba. Veña, 2 máis. Antes de subir, subo a pelvis, apreto glúteos, apreto barriga, apoio ben a parte baixa da espalda, non a solto, e o resto ben me solo, vale? Pasamos a última. Vamos. Arriba. Vale. Corrijo postura, tronco adiante, barriguinha, brazos, pés, e desde aí collo aire, deixo-me caer, miro, una, collo, apreto, 2, collo, tronco, barriguinha, cuello, apreto, 3, apreto, 4, 2 más, 5, última, y 6. Collo y descanso. Vale, bon ahora a meterme de medio lado. Brazo, balón, debaixo entre as miñas rodillas. Vale? Aí. Que
que non me caiga. Manteante, brazos, hombros, barrigiña, cuello estirado e a orella ben apoyada no meu brazo, porque desde aí vou coller aire e aguantando o equilibrio coa barrigiña ben apretada, repito, mantello, aí, una, collo aire, baixo, e ao soltar, dos, collo aire, baixo, relajo as pernas, que non me caia o baloncillo, ben dereitiño, aí apretadiños e ao soltar arriba, 3, pernas fuertes, apretadas, collo aire, e vamos, 4, collo aire, e ao soltar, 5, e veña, vamos dos máis, una, por un lado, collemos, vamos a última, por el otro. Vale. Veña, vamos ahora a cambiarnos, a meternos por outro lado. Veña, igual, alineamos pés, metémonos ben verticales, ben dereitinhos, brazos, vale, estiramos cuello, abrimos peito, as rodillas, acordamos de meter o balón primeiro, vale, e desde aí, apreto cuanto ben o balón, collo aire e ao soltar, arriba, una, collo aire e ao soltar, arriba, 2, baixo pernas e ao soltar, arriba, 3, apreto, arriba, 4, feito aberto, ben vertical, el brazo ben estirado, a orella ben apoyada, e vamos, 5, 2 más, una, última, aí, moi ben, saco o balón, deixo o balón, e meto mesmo coxo. Veña, polo ben a pelvis, estiro ben brazos, vou un poquinho con a espalda, vale? Collo aire, e ao soltar, perna dereita, brazo esquerdo, aguanto ben estirado perna, brazo apoio ben a pelvis, estiro ben o cuello, apoio ben a frente. Hai que dicir que en este ejercicio, se me descojo o cuello moi a frente, moi a colchoneta, se me descojo o cuello por atrás, busco un apoio, unha parte que me suspenda un poquinho a frente, que me alinee a miña espalda e que non me moleste que a miña columna, vale? Vamos polo outro lado, 2, collemos aire e ao soltar 3, aguanto, collo aire e vamos, 4, e vamos, e vamos, perna, brazo contrario, perna estirada, brazo non separo moito, non levanto casi nada, non doblo a rodilla, levanto desde a pelvis, teño a frente apoyada, mantéllome, na parte máis alta non o fago rápido, apreto a vertiña mentre solto aire, subo perna, brazo, mantéllome e aguanto mentre solto aire, aguanto un poquillo aí, e veña, e vamos, aguanto, e vamos, 2 más, una por un lado, última, por el otro. Vale, vamos a facer ahora un ejercicio algo fuerte, a ver como nos sale, Veña, vamos a meter os brazos
codo debaixo dos meus ombros, codo debaixo dos meus ombros. Se no intercambio a ir hacia un lado vamos a facer unha plancha boca abaixo, pero se descansar vamos a ir a unha plancha de lateral, volvemos unha plancha boca abaixo, volvemos outra plancha por lateral e volvemos unha plancha boca abaixo. Se no transcurso de todo o exercicio non podemos porque non aguantamos, descansamos, vale? Veña, apoyamos os dediños, metemos, importante, o codo debaixo dos ombros, apretamos, estiramos pernas, apretamos barriga, despegamos, vale? Aguantamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. Ahora vamos a quedar apoyados co codo dereito. Para eso, doblamos os tobillos. Deixamos caer os tobillos hacia o lado esquerdo e sin querer arriba. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Depois vamos boca abaixo e vamos para o outro lado. 7, 8, 9. Vamos, metémonos de puntillas e aguantamos. E vamos polo outro lado, damos a espalda, aí. Deixo caer os tobillos hacia un lado, meto ben no medio lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E tamén un pouco abaixo, 7, 8, 9. Aí vou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, descanso. Vale, veña, vamos a estirar un poquinho esa espalda, tronco. Man por fora da colchoneta, mans a altura da miña cara. Poñome ben pés alineados e pés estirados, apoio ben a pelvis, apreta a barriguinha, parte baixa das costillas, estiro o cuello polo frente. En este ejercicio, repito, non sei se o dixo, pero antebrazos e codos non se levanten en todo o ejercicio, importante. Collo aire, apoio ben a pelvis, apreto a barriga, levanto e estiro fuerte o cuello por atrás. Collo aire baixo o bloque e ao soltar, levanto o bloque, espalda e cuello. Estiro ben o cuello por atrás. Aguanto. Como se me tiraran dela, levo lejos. Collo aire baixo. E ao soltar, pelvis, barriguinha, espalda. Estiro o cuello por atrás. Fuerte. Collo baixo. Apoio pelvis, apreto barriga, levanto espalda. Cuello. Frente, dijo, estiro o cuello por atrás. Veña, repito, 2 veces máis. Non arco a espalda, nin estiro o cuello por adiante, no, por atrás. Vamos á última. E aguanto estirando, barriga, zona pélvica apoyada, barriga para dentro, peito aberto, brazos, antebrazos apoyado, antebrazos e codos, palmas apoyados, cuello estirado. Aguanto, estiro ben o cuello para atrás. 1, estiro fuerte. 2, 3, apreto barriga, apoio pelvis, estiro máis. 4, 5, aguanto tenso. 6, 7, 8, 9 y 10. Vale. Meto os codos, as palmas debaixo dos ombros, codos levantados, arriba. Porque desde aí vamos a acabar ben a semana, con o aire ao soltar perna a perna, baixo, fago unha plancha, collo o aire, elevo a miña pelvis, a miña barriga, o meu esternón, a miña frente a chegar ao mesmo tempo á colchoneta. E ao soltar, arriba. Non me choco a apoiar de todo, vale? Se non podo con o meu peso, apoio as rodillas. E teño menos peso que baixar e subir. Vale? E vamos, collo o aire, e ao soltar, arriba.
Si quero facer este exercicio, o primeiro que fago é este movimento nada máis, non o fago. Problemas da espalda, baixa, vale? Teño que baixar ca miña forza dos brazos. Arriba. Vamos dos máis. Collo aí baixo. E subo. Rodilla e rodilla. Vale? Sento-me atrás. Vamos tirar a nosa espalda, mover un poquinho a columna vertebral, desbloquear un poquinho esa columna e deixamos. Estiro brazos, abro o peito, adelanto brazos, repito, abro o peito e non ido adiante, o contrario, non alargo o cuello por adiante, no, alargo por atrás. E meto as orellas entre os meus brazos. Sento-me ben. Adelanto ben os brazos, abro o peito, estiro ben o cuello por atrás, sento-me ben, tengo os bolsillos, peito aberto, cuello ben estirado. Non levo codos a colchoneta, nin a frente, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. Vale, desde aí collo aire e ao soltar meto chepa, veño máis adiante, adelanto un poquinho máis os brazos, miro o ombligo, meto a pelvis, arqueo a espalda, de atrás adiante, abro o peito, ombros atrás, brazos estirados, meto os brazos perpendiculares aos meus ombros, aguanto como se foran pilares que me sosteñan todo o meu corpo, e arriba. E desde aí collo aire a toda a barriga, barriguinha, espalda recta, collo estirado. Non movo brazos que os teño ben, para que me aguanten o meu peso adiante. Peito aberto, cuello estirado, vale? Estiro ben esa espalda. E desde aí volvo a coller aire, brazos firmes, palmas firmes, meto chepa, meto o ombligo, deixo-me caer así adiante. Traslado o meu peso todo a os meus brazos, ombros, muñecas, peito aberto, arriba. Teño os brazos rectos e debaixo dos meus ombros para que me aguanten forte, vale? Nin ala adiante, nin atrás, nin aberto, nin cerrados. Aí debaixo, como columnas, como pilares dos puentes, vale? Igual. Atrás, peito aberto, cuello estirado. E desde aí collo aire, meto chepa, mírome, brazos firmes, arqueo, abro o peito, veña, vou articulando esa espalda, vou o máis recto posible atrás, estiro o cuello máis que podo atrás, esa espalda tamén. E ao soltar aire meto chepa, miro o ombligo, vou unha chepa moi alta, meto pelvis, arqueo, abro, arriba, repito 2 veces máis, daí a clase por hoxe, e por esta semana collo aire, e ao soltar, vamos. Una. Fago a última. Collo aire, apreto a barriguinha. Fago a última. Vale, boa cuadrupedia. Meto rodillas. De cuadrupedia, métome sentado, teño unha perniña e a outra. Vale, pois acordarse do que dixemos que a semana vémonos de 11 a 12 o lunes, martes, miércoles, toda a semana, en principio, se non hai cambios de última hora, que espero que non, e deseo que non. E polas tardes, aeróbico con Alberto, vale? Pois nada máis, isto foi todo.